Estamos no porto da cidade da Coruña e a este porto que están vendo vostedes ás miñas costas chegan cada ano 150 barcos. A bordo veñen 300.000 pasaxeiros e 100.000 tripulantes. Percorren a cidade. Entón, vámonos a chegar ao porto a falar co máximo responsable da Autoridade Portuaria, Martín Fernández Prado, para que nos diga se aquí os maiores teñen accesibilidade, porque o 80% das persoas que veñen a bordo son todos maiores. Na cornisa cantábrico-atlántica, é dicir, desde Lisboa hasta a Bretaña francesa, o porto da Coruña é o porto que recibe maior número de cruceiros, de escalas e de visitantes. Este ano máis de 150. Efectivamente hai unha porcentaxe alta de cruceristas que son xente de xa avanzada edad. Incluso, creo que o récord, recibimos aquí un cruceiro que a edad media estaba en 81 anos, media. Por lo tanto, é verdad que hai moitos que sí que teñen un perfil de xente xa de avanzada edad. O porto está perfectamente preparado para a accesibilidade deste tipo de xente que normalmente pois ten unha mobilidade reducida ou menos fácil que a xente nova, incluso con cadeiras de rodas ou con tacatás ou con axudas. Temos incluso servicios que permiten alquilar, alugar cadeiras de rodas e outros pequeñas motiños e cousas, e sobre todo creo que o máis importante é que desde o barco hasta o centro da cidade é totalmente horizontal e accesible. Non solamente a accesibilidade de unha superficie plana sin escalóns e sin escaleiras, sino que ademais é plana, co que facilita moito a mobilidade, porque aunque non tivera escaleiras e fose en pendiente, dificultaría moito esa accesibilidade. Ademais do tráfico de cruceiros, tamén nos podemos visitar as instalacións portuarias e para eso a Autoridade Portuaria ten organizadas unha serie de visitas. Tomen boa nota. Pois sí, efectivamente, eu animo ademais a xente, levamos xa 4 anos facendo esas visitas teatralizadas, ademais, Suso Martínez é un artista explicando a cidade de un xeito amable e de un xeito divertido, teatralizando. Temos moita demanda, pero eu animo a toda a xente, ademais é unha actividade moi boa para xente de avanzada edad, porque se vai ao ritmo despacio andando, vai explicando, é moi divulgativa. Efectivamente, tamén é accesible todo o espacio ao que se chega. Queremos incluso milloralo, porque, aunque evidentemente é moi accesible, todavía quedan algúns elementos como raíz ou cousas que poden ter problemas para xenerar algún accidente no futuro. Pero nas zonas que vamos con estas visitas guiadas é totalmente accesible e esperamos que unha vez que reurbanicemos todos estos peiraos de Batería Calvo Sotelo, pois sea perfectamente accesible sin ningún tipo de perigo. Prexubilados, xubilados, xente xa maior. Non quedar toda a tarde no sofá vendo a televisión. Disfruten da cidade e, ademais, hai moito traballo que facer. É importante manterse activo física e mentalmente. Eu animaría a xente a exercitar os músculos e a mente, seguir tendo actividades, hai actividades de todo tipo, ca intensidade que cada un alcance ou chegue, pero eu creo que estos son como todo, é dicir, se un se vai deixando, se deixa rapidamente, e se un se mantén activo, vai collendo forzas e vai millorando. Eu creo que o desexable é chegar a esas edades xa de máis maiores o máis activo posible e manter esa actividade, porque ademais tanto a cidade da Coruña ou actividades como estas do Porto, nos facemos tamén conferencias e cousas, obrigan a salir da casa, obrigan a estar activo e son accesibles para calquera idade.